Tesouros naturais como este, os canóns do Sil, fan da Ribeira Sacra un espazo único. Os vales do río Sil e o Miño engaden o seu valor medioambiental á súa tradición vitivinícola, labrada nestas paredes verticais. O que mantén este paisaxe vivo pois é unha actividade vitivinícola que mantén rentable pois o traballo das viñas neste espacio. Unha riqueza que se mestura coa súa historia e arte. O patrimonio do románico é moi importante aquí. Aquí na provincia de Lugo temos Ferreira de Pantón, que ten moito patrimonio, temos a iglesia de Lobios, o cruceiro de Lobios, temos Pinol, temos Proendos, e depois xa temos Ferreira de Pantón, e depois deste lado temos que teñen máis patrimonio que nós, máis interesante, que está Santa Cristina, San Pedro de Rocas, Monte de Ramo, Xunqueira de Espadañedo. Son condicións que a fan merecedora de ser declarada Patrimonio da Humanidade. A proposta foi aprobada por unanimidade polo Pleno da Deputación de Lugo a iniciativa do Grupo Provincial Socialista. A Ribeira Sacra é a maior concentración de románico rural de Europa, é un espacio natural increíble, pero é un espacio natural increíble se logramos entre todos que esta paisaxe de viñedos que estamos a ver pois se manteña. O que temos que plantexar en medidas e actuacións que cada vez sigan facendo máis fácil o traballo dentro do difícil que é esta actividade e que, por tanto, axuden a garantir a manter esta paisaxe. O recoñecemento da UNESCO contribuirá ao impulso económico da zona, que abrangue 21 concellos das provincias de Lugo e Ourense, respectando o seu desenvolvemento sostible. Bueno, pues la declaración de la Ribeira Sacra siempre es bueno a nivel de hostelería, porque siempre repercute en que venga más gente a visitarnos y que realmente le den el valor que tiene todas las viñas en nuestra zona, ¿no? Estoy de acuerdo, me parece positivo. Todo siempre que sea para avanzar en este país y tal como están las circunstancias, me parece bastante viable. Sí que me parece positivo porque creo que es una buena noticia y que pode dinamizar el turismo en esta zona. A beleza, a peculiaridade e o clima suave deste territorio da Galicia interior sorprende a diario os turistas.